Saúdos amigos, hoxe imos continuar co ciclo de vídeos sobre medicina preventiva falando das enfermedades tumorales. As enfermedades tumorales xunto coa insuficiencia renal son o motivo de morte precoz máis frecuente nos animales que viven con nós en casa. Hai unha serie de cousas que temos que ter, creo que claras todos. A primeira é que non podemos supoñer nin podemos esperar. Se vemos un bulto, unha deformación que non sabemos o que é, pois hai que ir ao veterinario enseguida e que empezar a actuar en caso de que sexa un tumor, porque os tumores, cando pasa tempo, pode que os benignos se fagan malignos e pode que os malignos se propaguen polo corpo, e que unha enfermedade que se podría ter controlado de maneira máis ou menos sinxela se convirta en complicada. Como hoxe imos falar de prevención, non imos a falar dos recursos que hai, porque, a ver, que hoxe xa se utiliza a quimioterapia con éxito nos animales, tal. Hoxe imos ver que cosas podemos facer para intentar prever que teñamos tumores nos nosos animales. Unha, evitar que os nosos cans e gatos pululen por lugares onde se utilizan herbicidas. A outra é moito máis xenérica, sábese que o segundo factor predisponente máis importante é vivir nun medio ambiente urbano. Así que, se é posible, vamos ao campo, que tamén vai ser sano para nós. A terceira é que eles tamén poden ser fumadores pasivos. Entón, evitar o tabaquismo que estén en ambientes ricos en tabaco. E cuarto, evitar o contacto con os asbestos, con estes aislantes que agora xa están prohibidos. Temos que saber tamén que os animales blancos hai que evitar que se expoñan moito ao sol, porque eso tamén lle pode facer tumores na piel. E hai algúns alimentos que podemos utilizar de maneira preventiva. A cúrcuma, ainda que a cantidade que hai que utilizar é moi abundante como para que tome un animal así normalmente. O brécol, a cenoida e os ácidos graxos omega 3 que conteñen o aceite de peixe e o de determinadas plantas. A partir de aí, bueno, tamén hai razas nas cales se sabe que é máis frecuente que as enfermedades tumorales, como a Boxer, o Labrador, o Doberman, o Gran Danés, pero este é un traballo para os criadores, de seleccionando líneas en donde a propensión sexa menor. Se vos gustan estes temas, xa sabedes que vos podedes suscribir a nosa canle. Nada, saúdos para todos os membros da familia de Dúas e de Catro Patas, hasta o próximo vídeo. Chao!